Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira. Fertimón, en colaboración con Feromón, unha empresa pioneira no desenvolvemento de produtos de síntese natural, presentan a última innovación para o control da iesca na viña, Fertimón YesClip. Para utilizar en mestura dos tratamentos convencionais para a prevención, cura e erradicación do fungo da iesca. Se a iesca é un problema, solucionao con Fertimón YesClip. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Dinalizar é divino. Dinalizar é protexer a viña do idio con Dinali, dunha forma consistente, completa, robusta e adaptable. Dinali é un antioidio único, preventivo e curativo para a protección de follas e acios cunha gran resistencia ao lavado. Dinali ten unha formulación baseada nun produto natural e biodegradable que non presenta clasificación toxicolóxica e é moi seguro para o operario e o medio ambiente. Dinali é divino. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Os viñedos en Rías Baixas xa están próximos ao peche do acio. Seguimos con condicións meteorolóxicas bastante estables, aínda que esta semana a entrada de bretemas e a caída de algunha precipitación obriga a estar alerta ante a posible afección de patóxenos, sobre todo no tocante ao idio. O mildio agora xa vai perdendo un pouco forza con respecto que a uva e tal, pero bueno, ainda hai que estar atento, porque o mildio afecta a todas as partes verdes da planta. Polo tanto, pode afectar a uva, o cano, o sarmiento, etc. Entonces, eu creo que teñen que dar contra o mildio, o idio e a polilla, en este caso. Os técnicos recomendan aos viticultores estar atentos ao límite dos prazos de tratamentos e entre finais desta semana e principios da próxima realizar unha nova aplicación. Eu coido que entre este fin de semana e o entrante da outra semana, eu creo que a xente vai facer outra aplicación, porque máis ou menos se fixeron aí 7, 8, 10 días, entonces según cada un tuvera os plazos. Estamos chegando ao pico da segunda xeración de polilla, polo que é preciso tamén estar atentos para actuar contra o insecto. A polilla en sí non é que faga moitos daños, non? O sea que o malo que ten a polilla, pues bueno, incluso se fixera a posta de ovos en un solo racimo, tampouco pasaría nada. O que ocurre que ela, para asegurar a alimentación da súa larva, pois suele poñer un ovo en cada racimo e iso provoca que no nacimento da larva fure a uva e iso nos acarrea, se hai un tempo húmido, pois botritis, simplemente eso. Non é que os daños en sí, porque un gusano coma unhas uvas ou 3, non vai a pasar nada. Simplemente que o que fai que a través dese orificio pois hai enfermedades e que nos poden facer moito dano. A botritis, unha vez que un ovo está afectado ou dúas, vai contagiando e acábanos por tal, cos costos consiguientes de pérdida de produción, en vendimia, ter que limpiar todo eso, tamén duplica o presupuesto de vendimia, etc. Suso Paz considera que nestes intres xa se poden ir abandonando os tratamentos sistémicos e optar por materias activas penetrantes. Eu creo que agora que xa se pode pasar a un penetrante, deixar xa mellor os sistémicos, pasar a un penetrante,
A nivel de oído, pois ao mellor un antioído, porque se hai ainda golpes de calor, pois o azufre ou hai que darlle en pequenas dosis, ou senón un antioído, e nada, para a polilla pois un insecticida convencional, como corresponde para esa lobesia. Insistir na importancia de realizar labores culturais. Ir facendo que o desniete e o desoje, o sea, liberar un pouco os racimos dese exceso de follaje, de vegetación, é moi importante cara á aireación, e desde logo que facilita moito que a uva estea máis sana, máis ventilada, o cual, pois, bueno, nos pode aforrar algún que outro disgusto, pois, con respecto incluso á botritis, máis adiante, sobre todo ao mildio tamén. Algunhas parcelas están a ofrecer tamén síntomas de estrés hídrico, sobre todo as situadas en zonas máis insoladas. Suso Paz recomenda regar nestes casos para evitar unha perda de calidade nos froitos. Hai parcelas que funcionan moi ben, estas parcelas que están un pouco máis en zonas baixas, con a terra máis negra, pois van soportando ben a sequía, pero sí que realmente hai outras que están pasando un estrés hídrico, o cual está limitando o tamaño do racimo e incluso, se non chove o suficiente, pode incluso limitar o que colla grado a uva, o sea, a porción de azúcar tamén se pode ver dañada. Eu creo que os que teñan riego en zonas moi altas e con sequía debían de regar. A Cooperativa Agroalimentaria del Agro e a firma Singenta impartiron hai uns días en Martín Codax unha xornada técnica sobre calibración de maquinaria de fitosanitarios. A cita, aberta ao público, en la que participaron técnicos de campo, viticultores, adegueiros e agricultores, incluiu sesións teóricas e prácticas para amosar a importancia da posta a punto dos aparellos cos que se aplican os fitosanitarios e como detectar problemas ou realizar ese mantemento. Saber calibrar y regular la máquina es importante para saber lo que estás aplicando, es decir, los productos fitosanitarios, la cantidad de productos fitosanitarios que estás aplicando en el cultivo. Esta correcta aplicación é importante dende 3 puntos de vista, o económico, o ecolóxico e o sostible. Si tú aplicas más de lo que es necesario, pues estás perdiendo dinero desde el punto de vista del agricultor, y también hay un aspecto muy importante que es el medioambiental. Si yo estoy aplicando más producto de necesario, este producto que estoy aplicando más puede ir, por ejemplo, a los arroyos de aguas, al río, o incluso, por ejemplo, aquí que hay viñedos al lado adyacentes a las casas, pues puede ir a los vecinos. Calibrar unha máquina está ao alcance de calquera viticultor. Só é preciso contar cun equipo básico e unhas nocións moi sinxelas. Fijarse nas boquillas, hai que saber a que velocidade estamos traballando, son parámetros que a primeira que o contas a un viticultor, pois parece que, ostras, non tes un velocímetro como no coche, pero que unha vez que ves a utilidade e a calibración non é nada complexo, nin nada misterioso, se calquera pode facer unha boa calibración. Eso es el poner la puesta en marcha del atomizador. Una vez que ya lo tienes es simplemente adaptarlo a las circunstancias que hay en cada momento. No es lo mismo cuando la vegetación de la parra está al principio de primavera, que tiene unos brotes de 10 centímetros, a cuando está a final de ciclo, que tiene unos brotes, bueno, unos racimos y ya una vegetación muy abundante. Entonces es adaptarse a las circunstancias, y el tiempo es perder tiempo, pero puedes perder en torno a unos 5, 6, 7, 10 minutos en poner la máquina a punto cuando vas a entrar en el parral, y ya está, no hay más. O estadio vegetativo no que se atope o cultivo é tamén fundamental a hora de fixar o volume de caldo a aplicar e o xeito de realizalo. Aquí estaban utilizando en torno a unos volúmenes de 1000, 1200 litros de agua cuando está en plena vegetación la viña, y estamos viendo, y lo que queremos comprobar y demostrar es que con menos volumen de agua, en torno a unos 600, 700, depende un poco de las circunstancias de cada parral, ¿no? Con esos volúmenes de agua reduciendo pues en torno a un 25%, estamos pues haciendo una aplicación correcta, eficaz, y por supuesto con unos resultados en cuanto al control de la enfermedad los que tienen que ser. Os expertos insisten en que con investir tan só 15 minutos ao inicio da campaña nesa revisión da maquinaria aforrarase moito económicamente e tamén se realizará un beneficio para o medio ambiente, unha práctica que se debe complementar co seguimento das instruccións dos produtos fitosanitarios que se aplican. Un producto cuando sale al mercado lleva en torno a unos 10-15 años de desarrollo interno, de conocer el producto, momentos de aplicación, cómo, cuándo, la enfermedad, cómo la controla, cómo todo, absolutamente todo.
Después pasa 2 años en plan más cercano al agricultor, que es cuando pasa por nuestra mano, donde le ajustamos todavía mucho más las dosis. En las zonas donde estamos, si es un problema puntual de una enfermedad, miramos un poco cómo actúa sobre la enfermedad, y cuando sale nuestra recomendación, es la recomendación después de un proceso muy largo de investigación. Y cuando decimos que son 2,5 kilos por hectárea, son 2,5 kilos por hectárea. Si decimos que son 600 gramos, son 600 gramos. El decir, bueno, como hay mucho problema, echo un poco más, eso bajo ningún concepto. Los productos ya están diseñados y están estudiados para saber la cantidad de materia activa que tiene que ir por hectárea para controlar la enfermedad o el insecto o lo que sea. En o caso de ter dúbidas, tanto na calibración como na dose de aplicación, sempre consultar cos técnicos. No actual estado vexetativo da vide e dadas as condicións climatolóxicas, é recomendable tratar o mildeo cun fungicida penetrante e de contacto. Tamén protexer contra o idio cun fungicida sistémico e estar atentos a posibles ataques de mosquito verde e polilla do acio. Ademais, no momento do peche do acio, debemos protexelo contra a botrite cun fungicida específico. É un consello de Singenta. Máis información na nosa web. Gargalo, un cupaxe de treixadura e albariño elaborado na DO Monterrey, alzouse este luns co título de Mellor Viño Branco de Galicia. Foi na gala de entrega dos premios da 27ª Cata dos Viños de Galicia, na que quinta da peza da denominación de orixe Valdeorras se fixo co mesmo título, pero o mellor tinto galego. 187 viños elaborados por 121 adegas galegas concorreron este ano á edición do certame. Un xurado composto por 12 expertos foi o encargado de escoller os mellores, non só de Galicia, senón tamén de cada unha das 5 denominacións de orixe. No tocante a Rías Baixas, os monovarietais de albariño acapararon todas as distincións. Baltea da adega Vilarbín logrou situarse no alto do podio como o mellor viño da DO. Para el foi o Acio Douro, mentres que o de prata recaeu en Señorío do Sobral, da adega homónima. Para adegas Cotorredondo foi o Acio de bronce ou o seu albariño Señorío do Rubiós. Os monovarietais Paco e Lola, da Cooperativa Vitivinícola Rousana, Pazo de Villarei, da adega co mesmo nome, e Bernón, de Bodegas Aquitania, levaron os diplomas que acreditan a súa clasificación no 4., 5. e 6. Posto respectivamente. Durante a gala de entrega das distincións celebrada no Parador de Santiago, o presidente da Xunta salientou o crecemento que o sector vitivinícola galego viviu nos últimos 7 anos, sobre todo nas vendas ao exterior. Segundo Alberto Núñez Feijóo, aumentaronse nun 43% as cifras de exportación, uns datos que aínda é posible mellorar. Quero agradecer os vosos esforzos por modernizarvos, por mellorar a distribución, por perseguir e proseguir na comercialización e por saber que o viño hai que vendelo fora de Galicia, fora de España. Amigos, para vender a calidade é o marchamo máis importante. E por iso, se sodes capaces de vender, sodes capaces de beneficiar o prestixio de Galicia. Na gala tamén se entregaron as distincións das catas de augardentes de Galicia e dos licores tradicionais, onde os destilados elaborados en Rías Baixas marcaron pauta. Pazo de Señoráns fíxose co pote de prata nas augardentes, Bouza do Rei co de ouro en licor de ervas e Martín Codax pote de prata nesta mesma categoría. Cambados acollerá esta fin de semana a clausura do Congreso Internacional de Enoturismo que se celebra dende este xoves ata o sábado entre Viana do Castelo, Portugal e a capital do Albariño. Trátase dunha iniciativa impulsada pola Asociación Internacional de Enoturismo, a Enotur, cando se ven de cumprir pouco máis dun ano do seu nacemento precisamente en Cambados. Analizar as características dos principais mercados europeos en enoturismo e avaliar o potencial de mercados emerxentes como o asiático son os obxectivos que centrarán as 3 xornadas. Coñecer as características dos principais mercados emisores de turismo de Europa con respecto á oferta de turismo do viño, realizar unha primeira prospección de novos mercados emerxentes, principalmente en Asia, estamos a falar de países como Rusia, China e Xapón, e tamén en Brasil, e mellorar a competitividade e a internacionalización da oferta turística, orientándoa á creación de produtos de enoturismo. Este Congreso Europeo supón a continuación dun primeiro foro celebrado o pasado ano en Brasil e servirá a vez como pasarela a outra edición que terá lugar este ano, en setembro, tamén en América Latina. A primeira xornada do Congreso en Viana do Castelo centrarase na análise deses mercados internacionais para dar paso no venres á visita a varias adegas en zonas históricas de Melgaso e Monsao.
O sábado os participantes estarán en Cambados para avalialo en o turismo en Rías Baixas e coñecer as experiencias das dúas principais cooperativas vitivinícolas da zona, Martín Codax e Condes de Albarei. Desde a nosa adega consideramos que unha unidade estratégica dentro do noso negocio, porque cada vez máis a xente non só pensa en comprar unha botella de viño, senón queren disfrutar e queren saber que é o que hai detrás desa copa de viño que eles están disfrutando. De aí que todos os nosos programas de enoturismo están moi enfocados ao viño, por suposto, non podería ser de outra maneira, pero tamén, como decía María Xosé, tamén están enfocados a de onde ven o viño, que non podería ser de outra maneira. O albariño é o que é por donde nace. Nace aquí en Cambados, xunto con outras zonas, por suposto. Eu sempre digo que no enoturismo realmente o que estamos promocionando é un destino, entón, entre o traballo que facemos entre todos os actores redundan no beneficio do conxunto, o cual é bo, non? É dicir, nós non competimos entre as adegas para traer visitantes. Realmente, cando imos a un destino, a xente non visita unha única adega ou unha única industria dentro dese destino, sino que vai a varias, non? Nos sabemos por nós mesmos que habitualmente facemos viaxes de prospección, viaxes para formarnos a outras denominacións de orixen, a outros destinos enoturísticos, onde sempre un recolle ideas e nos damos conta desto, non? E fundamentalmente tamén nos damos conta da importancia do factor humano, non? O factor humano a hora de transmitir esas ideas, esa cultura de un determinado destino, de un concello, de unha empresa, pois é importantísimo. O novo goberno cambadés atopouse co programa do Congreso case pechado, pero decidiu a última hora realizar algunhas modificacións con respecto aos plans do anterior executivo, prescindindo da participación de varios blogueiros, reducindo a presenza institucional e dando máis protagonismo ás cooperativas e adegas da zona. Uns cambios que, segundo o concelleiro Xurxo Charlín, lles permitiron aforrar 25.000 euros no orzamento e centrarse nos protagonistas, o sector do viño. A ruta do viño Rías Baixas continúa abrindo portas para converterse nun itinerario de todos e para todos. A Plataforma Estatal de Persoas con Discapacidade Física vende seleccionala como unha das rutas enolóxicas de España accesibles para todas as persoas, xunto a outras 11, a única de Galicia. En España tenemos 23 rutas certificadas, pero para el desarrollo de esta guía solamente hemos seleccionado 12 y estas 12 guías se han basado y se han seleccionado en función de varios parámetros objetivos. Y uno es que hubiera representación geográfica de diferentes rutas a lo largo del territorio español y, por supuestísimo, que contaran con una oferta muy variada de establecimientos y recursos turísticos que fueran, por supuesto, accesibles. A inclusión de Rías Baixas nesta guía supón para o presidente da ruta, Juan Gil, un novo fito. E durante a presentación da publicación no Pazo de Fefiñáns en Cambados amosou a súa disposición para desenvolver actividades e iniciativas adaptadas a persoas con algún tipo de discapacidade. Una de las razones por las que surgió, porque fue una demanda de los propios establecimientos y de los propios profesionales del ámbito y del sector de las rutas enológicas. Nosotros llevamos trabajando en Predit desde el año 2002 en el análisis de la oferta turística española y a lo largo de diferentes proyectos colateralmente pues hemos ido trabajando con diferentes bodegas y ellos mismos fue una inquietud propia que dijeron que creían que deberíamos desarrollar una guía específica para palpar cómo estaba el turismo enológico y saber la accesibilidad que presentaban este tipo de recursos. Precisamente los gestores de bodegas pues han sido los empresarios que más se han volcado en ofrecer, en mejorar sus instalaciones en materia de accesibilidad y en aprender en cómo mejorar esas instalaciones en materia de accesibilidad. O acto de presentación da guía incluíu a entrega dos diplomas acreditativos de accesibilidade aos 15 establecementos da Ruta do Viño Rías Baixas que forman parte da publicación, entre eles as adegas Señorío de Rubiós, Terras Gauda, Pazo de Señoráns, o Pazo de Fefiñáns, Eidos ou o Pazo Quinteiro da Cruz, así como restaurantes e establecementos hoteleiros, caso do Parador de Turismo de Cambados, o Hotel Louxo ou Casa Rosita. Tenemos analizados más de 400 establecimientos accesibles en Galicia y que tienen unas condiciones muy óptimas de accesibilidad. O sea que es una comunidad que tiene un buen producto, que tiene establecimientos, pero que todavía tenemos que trabajar un poquito en la visibilización de estos productos hacia afuera y de estos recursos. A guía das rutas enolóxicas de España accesibles está disponible en formato impreso e digital a través da web co mesmo nome. Inclúe dende centros de interpretación do viño ata enotecas, adegas, restaurantes, aloxamentos, museos, monumentos, actividades lúdicas ou oficinas de información turística.
Fertimón, en colaboración con IQV, o fabricante máis importante de funxicidas en base a cobre, pon a súa disposición Cupertine Super. Cupertine Super para o control do mildeu na viña. Curte o racimo facendo unha barreira física que evita a entrada da podredume. Cupertine Super, o sulfato de cobre que non se lava. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. O Consello Regulador da Denominación de Orixe Rías Baixas outorga a puntuación de boa á anada do 2014. As complicadas condicións meteorolóxicas que se viviron na pasada campaña con baixas temperaturas e abundantes chuvias condicionaron un proceso de maduración das uvas que a maiores se veu afectado por importantes ataques de mildeu. Todos estes condicionantes reflectíronse nuns viños cun elevado nivel de acidez, nos que, sen embargo, a calidade global é, segundo o panel de cata do Consello, correcta. Salientan tamén o potencial destes viños para a súa maduración en botella, polo que aseguran que co paso do tempo experimentarán unha mellora substancial en botellados. O informe do Pleno dou a coñecer o presidente do Consello Regulador, Juan Gil, durante a presentación da anada que a DEO realizou en Madrid. No documento tamén se destaca que a 31 de maio deste ano o Consello levaba verificados máis de 7 millóns de litros de viño, un 43% do total elaborado. O volume da colleita 2014 en Rías Baixas acadou os 16.187.000 litros de viño. O Clúster Alimentario de Galicia vende premiar o Consello Regulador da Denominación de Orixe en Rías Baixas polo seu traballo na promoción internacional dos viños da DEO. Foi na gala dos primeiros premios de Galicia de Alimentación. Ademais, o director xeral da Adegas Martín Kodax, Juan Vázquez Gancedo, foi elixido tamén presidente do Clúster de cara aos vindeiros 4 anos, tomando o relevo de José Luis Antuña. O Grupo Terras Gauda convoca a Bienal de Cartelismo concurso Francisco Mantecón. Ata o 30 de setembro, artistas gráficos, estudos de deseño e universidades poden presentar as súas obras a que se mantén como a única iniciativa cultural privada destas características que convoca unha adega a nivel mundial. Terras Gauda repartirá entre os premiados 16.000 euros en metálico, 10.000 pro primeiro clasificado cuxo deseño será empregado ademais como imaxe da adega durante 2 anos, e 2.000 euros pro primeiro, segundo accésit e a mención especial. José María Cruz Novillo, medalla de ouro ao mérito en Belas Artes, encabezará o xurado do certame. Dinalizar é divino. Dinalizar é protexer a viña do oidio con Dinali, dunha forma consistente, completa, robusta e adaptable. Dinali é un antioidio único, preventivo e curativo para a protección de follas e acios cunha gran resistencia ao lavado. Dinali ten unha formulación baseada nun produto natural e biodegradable que non presenta clasificación toxicolóxica e é moi seguro para o operario e o medio ambiente. Dinali é divino. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Fertimón recomenda Electis, un funxicida cun modo de acción único. Electis entra polas ceras das follas e acios protexendos dos ataques do mildeu. Electis entra por onde os demais non poden. E Arius, o antioidio froito da innovación. Arius forma unha atmósfera de vapor reabsorbente protexendo as follas e acios de maneira persistente. Electis e Arius, a tecnoloxía e a innovación posta ao servizo do viticultor. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon.
Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira.